Ben, vamos facer un exercicio onde imos estudar e calcular as asíntotas dunha función e donde a súa realización nos sirva para repasar a teoría desta parte tan importante para a representación de funcións e así mesmo para ir vendo como se calculan esas asíntotas e como se estuda a súa posición relativa con respecto da curva. Empezamos sempre, e vémolo xa aquí no primeiro punto de repaso da teoría, empézase sempre calculando as asíntotas horizontais. Iso débese a que, no caso de que exista algunha asíntota horizontal, iso xa nos dice, xa nos leva a que non van existir asíntotas oblicuas, co cal, cando cheguemos a esa parte, podémosla saltar sin problema ningún, porque sabemos que esas non van a existir. Ao mesmo tempo, aquí temos que saber, ou repasamos, o que é a teoría de asíntotas horizontais, non? E temos que saber que unha asíntota horizontal existe nunha función cando se x tende a infinito nesa función, a función nese punto no infinito tende a un valor finito, a un valor k. Nese caso, ese valor k precisamente é a ecuación da recta horizontal que define a asíntota, I igual a k. Lembrar sempre que k é un valor finito, ten que ser un número real concreto, non? No caso de que ese límite nos dé un valor infinito, eso significaría que non existe ou que esa función concreta non ten asíntotas horizontais. Facemos entón o límite cando x tende a infinito da nosa función que estamos a estudar. Neste caso, danos unha determinación infinito partido por infinito que, resolvendo polos métodos que aprendemos na teoría, ese límite automáticamente danos infinito. E infinito, lóxicamente, non é un número concreto. Iso xa nos leva directamente a que non vai existir unha asíntota horizontal. Repasamos tamén aquí a teoría de límites de funcións racionais cando x tendía ao infinito. Se temos unha función racional con un polinomio p de x e outro polinomio q de x, o polinomio do numerador p de x de grado n e o polinomio do denominador q de x de grado m, temos os seguintes casos. No caso de que n seña maior que m, é dicir, o grado do numerador é maior co grado do denominador, ese límite tende a infinito, que é o caso que acabamos de facer con este exemplo cando calculamos o límite. No caso de que os dous grados sexan iguales, é dicir, de que n sexa igual a m, entonces o límite é o cociente dos coeficientes dos termos de maior grado do numerador e do denominador. E no caso de que n sexa menor que m, é dicir, que o grado do numerador sexa menor co grado do denominador, entonces ese límite vai ser sempre igual a cero. Outra cuestión tamén que temos que sacar do feito de que non haxa asíntotas horizontais é que, ao non habela, non nos dá información sobre as oblicuas. Cando hai, sabemos que non vai haber oblicuas, pero cando non hai asíntotas horizontais, entonces temos que facer o estudio dese apartado de forma analítica porque non temos información a priori se esas asíntotas oblicuas van a existir ou non. Empezamos agora a traballar, a calcular se existen asíntotas verticais. Hai que saber, repasamos a teoría igual que fixemos cas horizontais, que as asíntotas verticais sempre se atopan nos valores de x onde a función non está definida, donde se producen unhas discontinuidades de salto infinito. E tamén temos que saber, temos que repasar a teoría que se producía, que existía unha asíntota vertical cando se a función f de x, cando x tende a un número finito, a un número a, esa función se disparaba cara ao infinito. A función tendía a infinito. Entón dice que precisamente en x igual a ese número a existe unha asíntota vertical. Lembrar sempre, unha vez máis, que estamos falando que hai un parámetro e como tal parámetro é un número. E probamos sempre eses límites para saber se existe asíntota vertical, probamos eses límites naqueles puntos onde a función f de x precisamente non está definida. Como normalmente, na maioría dos casos, traballamos con funcións racionais, eses puntos onde a función
racional non está definida, son sempre os puntos X donde se anula o denominador. Cuestión que sempre serán puntos que chamamos críticos, puntos moi importantes. Entón, no caso que nos ocupa, no caso desta función f de x, para saber se hai ou non asíntotas verticais, teremos que, antes de nada, saber en que punto se anula o denominador. Igualamos o denominador a cero e de aí, resolvendo a ecuación incompleta de segundo grado correspondente, sábenos que o denominador se anula en x igual a menos 2, en x igual a 2. Eso quere dicir, por tanto, que neses dos puntos a función non está definida e podría haber asíntotas verticales. Para sabelo, temos que aplicar a definición, calcular o límite que acabamos de ver na teoría. Facémolo, en primeiro lugar, para x igual a menos 2, calculamos o límite, danos unha indeterminación infinito partido por infinito, nestes casos, cando estábamos calculando límites de x tendendo a un valor finito, o que se facía era descompoñer factorialmente o numerador e o denominador e intentar simplificalo. Cuestión que facemos aquí, e podemos eliminar no numerador e no denominador o factor x máis 2. Unha vez eliminado, xa podemos calcular o límite con normalidade e danos un valor igual a menos 3, que, como se pode ver na pantalla, lóxicamente, o valor menos 3 non é un valor infinito, co cal é un valor concreto, un número, e iso levábanos a que entón, nese número, en x igual a menos 2, non existe unha asíntota vertical. Procedemos a continuación a facer exactamente o mismo para outro valor de x onde se anulaba o denominador, para x igual a 2. Calculamos o límite, neste caso xa non se produce indeterminación, danos un número concreto, un número real, un número 16, dividido entre 0. Un número entre 0 e automáticamente é infinito. Iso quere dicir que o límite cando x tende a 2 da nosa función, da función que estamos estudiando de f de x, é igual a infinito. Iso lévanos a deducir automáticamente que en x igual a 2 existe unha asíntota vertical, que precisamente terá esa ecuación, x igual a 2. Xa coñecemos a ecuación da nosa primeira asíntota, neste caso vertical, entón procedemos xa a dibuixar esa recta, a recta x igual a 2, no plano de coordenadas. Ben, sabemos que en x igual a 2 hai unha asíntota vertical, hai unha recta x igual a 2 que nos marca unha asíntota. O que non sabemos aínda e temos que averiguar é que pasa ca función cando se aproxima a ese valor 2 onde non está definida. Que pasa ca función cando nos vamos aproximando pola esquerda do 2, por esta zona. Que pasa coa función? Se vai a disparar cara arriba, cara ao máis infinito, ou ben se vai a disparar cara abaixo, cara ao menos infinito. E o mesmo cando nos acercamos ao x igual a 2 pola dereita, polos valores máis grandes que 2, non? Non sabemos se esa función vai vir do máis infinito ou vai vir desde o menos infinito. Ese é o que temos que facer a continuación e faise calculando o que se chaman os límites laterais. Procedemos a calcular o primeiro límite lateral, que trataríase de calcular o límite cando x tende a 2 pola esquerda, quere dicir cando x tende a 2 por valores un pouco máis pequeniños co 2, entonces facemos ese límite e danos que o numerador, daría 16, pero sempre un número positivo, e o denominador, lóxicamente, vai tender a 0 según vamos aproximando ao 2, pero ese x cuadrado que nos aparece aí, dado que o 2 é un pouco máis pequeno de 2, o seu cuadrado vai ser máis pequeno que 4, co cal sempre vai ser, inda que tende a 0, vai a tender a 0 polos valores negativos. Iso quere dicir que ese infinito que tende ese límite, dado que o numerador é positivo e o denominador vai ser casi 0, pero con casi 0 negativos, vai tender a menos infinito, tal como se indica aí. De todas formas, como isto ás veces é complexo, sobre todo cando a expresión analítica da función é de grados maiores e con máis termos, o que se pode facer sempre, se iso é difícil de calcular, é dar un valor a x, neste caso un pouco máis pequeno co límite que estamos calculando. E que a propia calculadora facemos os cálculos, non nos importa o resultado, é nos indiferente, o único que nos importa é o signo. No caso de que o resultado desa operación con un valor máis pequeno que 2, cando se trata de calcular o límite pola esquerda,
Cando o signo é negativo, iso quere dicir que a función tende a menos infinito. E cando, sin embargo, o cero do denominador é con valores positivos, cando a operación, a división, dá positivo, entonces a función tenderá a máis infinito. Calculamos o outro límite lateral, que é para valores un pilín máis grandes que 2, e aí tamén se pode ver que o numerador sigue sendo positivo, pero o denominador, ao ser un pouquiño máis grande que 2, ese x cuadrado que nos aparece no denominador será maior que 4, co cal o resultado vai ser un pelín positivo, co cal vamos ter un positivo entre outro número positivo, e iso vai ser un signo positivo, quer dicir que a función nos tende a máis infinito. Na gráfica que antes empezamos a dibuixar, xa empezamos a esbozar a función. Cando x tende a 2 pola esquerda, polos valores máis pequenos que 2, vemos que acabamos de calcular que a función tende a menos infinito. Facemos aquí un esbozo da gráfica, que lóxicamente non vai ser un cálculo exacto, un dibuixo exacto por onde vai a gráfica, pero si nos vai dar unha idea. Facemos exactamente o mesmo para os valores un pelín maiores que 2, non? Cando x tende a 2 pola dereita, cando x tende cara ao 2, pero polos valores que son un pelín maiores, a función vai se nos disparar cara ao infinito, pero cara ao máis infinito, tal como dibuixamos, tal como esbozamos xa na gráfica da función. Ben, vamos a estudiar agora finalmente as asíntotas oblicuas. Dixemos cando calculamos as horizontais que non había asíntotas horizontais, co cal non sabíamos se iban a existir ou non asíntotas oblicuas. Vamos repasar, en primeiro lugar, un pouco a teoría desas asíntotas. Primeiro, se existe unha asíntota oblicua, quere dicir que cando x tende a máis infinito ou a menos infinito, a curva da función vai tender a ecuación dunha recta, non os valores dunha recta que vai ter de ecuación explícita e mx máis n. Esa ecuación da recta, como dicíamos, que era mx máis n, donde m é a pendente da recta e n vai ser a ordenada no orixe. É importante entender isto, non? A ecuación, a asíntota oblicua se existe, iso quere dicir que para valores moi grandes de x ou para valores moi pequenos, moi negativos de x, a función, a curva da función, vai ser prácticamente a recta que define a asíntota oblicua. Neste caso, damos a ecuación explícita que é I igual a mx máis n, donde m, repito, era a pendente e n era a súa ordenada na orixe. Outra cuestión tamén que é importante, que debemos saber, é que nunha función racional, para que exista asíntota oblicua, é imprescindible, e iso deriva das propiedades dos límites que vimos antes nos apartados anteriores, é imprescindible, como dicía, que o grado do numerador sexa unha é só unha unidade máis co grado do denominador. Neses casos sabemos que vai existir unha asíntota oblicua. No caso de que iso non ocorra, é dicir, de que o grado do numerador non sexa unha unidade máis co grado do denominador, entonces non existirán asíntotas oblicuas. Outras dúas cousas que temos que saber de teoría antes de empezar a facer o exercicio é como se calcula mediante os límites esa pendente da recta e máis esa ordenada na orixe. A pendente da recta m calculase calculando o límite cando x tende a máis ou a menos infinito da función dividido entre x. Facemos o cálculo f de x entre x e a continuación calculamos o límite. O valor que nos di ese límite vai ser o valor da pendente, o valor de m. Por certo, que m nunca poderá ser cero, por unha razón moi sinxela. No caso que dera cero, teríamos que I era igual a n, a un número. Entón estaríamos no caso anterior dunha asíntota horizontal, co cal m nunca poderá ser cero. No caso de n, que sí pode ser cero sin ningún tipo de problema, por definición, faise como o límite cando x tende a máis ou a menos infinito, dependendo do caso, da propia función menos mx, menos a pendente por a variable x. Faise ese límite e o valor que nos día será a ordenada no orixe.
Procedemos entonces, no noso exemplo, a calcular estes dous valores. Primeiro calculamos a pendente da función, que, como dixemos antes, é o límite cando x tende a máis menos infinito da función partido por x. Representamos, cambiamos a función por súa expresión analítica, poñemos a x, facemos as operacións correspondentes, incluso se resulta máis fácil, en vez de poñelo en forma de fracción, poñemos unha división normal, tal como vemos aquí, multiplicamos en cruz, como facemos habitualmente, simplificamos, e quédanos o límite este que vemos representado aquí, que volve a ser unha determinación infinito partido por infinito que resolvemos tendo en conta os coeficientes do termo de maior grado, tal como vimos no repaso de teoría en puntos anteriores. Lembrar que iso podemos facer somente cando x tende a infinito e temos unha función racional. Neste caso, como x tende a infinito, o numerador e o denominador tenden os dous a infinito, é unha determinación, e os dous polinomios que temos aquí teñen o mesmo grado, co cal o límite será o cociente dos coeficientes dos termos de maior grado. Neste caso, 1 entre 1, o resultado vai ser 1. É dicir, a recta que forma a nosa asíntota oblicua é unha recta dependente, a unidade dependente 1. Pasamos agora a calcular a ordenada na orixe, que facemos exactamente igual que acabamos de facer agora, solamente que neste caso, en vez de dividir a función entre x, dividímola entre, restámoslle, perdón, a f de x, restámoslle mx, que como m era 1, simplemente o que facemos é restarlle a función restarlle x. Facemos os cálculos correspondentes e as simplificacións oportunas e quédanos este límite que temos aquí, que dado que vemos claramente que o grado do denominador é maior co grado do numerador, esa indeterminación que nos sale, pois resolvémola, como sabemos, tendo en conta os grados do numerador e do denominador, sabendo que ese límite é automáticamente cero. É dicir, vamos ter unha recta dependente 1 e ordenada no orixe 0. Ben, igual que fixemos antes, no noso plano de coordenadas, dibuixamos a nosa recta I igual a x, que é a nosa asíntota horizontal. Lembrar que esta recta é a que se chama función identidade e que nos corta o cuadrante 1 e 3 en dúas partes iguales, tal como vemos aquí na propio gráfico, non? Esta recta de que está pintada en azul oscuro. Vale, sabemos, unha vez máis, igual que nos pasaba nas asíntotas verticais, que a función, cando x tome valores moi grandes, cando x tenda a máis infinito, vai tender a confundirse ca recta esta. O que non sabemos é se esa tendencia vai a ser por abaixo ou vai a ser por arriba. O mesmo ocorre cando x tenda a menos infinito, non? A función vai tender á recta, os valores vanse casi confundir, pero non sabemos se esa tendencia vai ser por arriba da recta ou vai ser por abaixo. Neste caso, e só neste caso, dado o dibuixo e dada a información que temos das asíntotas verticales, cabría supoñer que cando x tende a máis infinito, a curva fora por arriba e tuvera unha forma como estou poñendo aquí co punteiro. E cando x tende a menos infinito, que a curva fora por abaixo da recta e fora unha cousa parecida a algo así como estou dibuixando, non? Pero iso non vale, supoñelo, temos que calculalo e temos que velo de forma concreta, non? Como podemos saber iso? Pois unha forma bastante sinxela e aplicando a lógica. Se cando x tende ao infinito, a función, a curva da función tende ao valor da recta, se calculamos o límite da diferencia entre a curva e a recta, vai nos dar 0, pero vai ser un 0 que pode aproximarse ao 0 ou ben polos valores positivos ou ben polos valores negativos. Pois en función dese valor, se é positivo ou negativo, sabremos que parte da resta vai ser maior. Se a primeira parte, se minuendo ou sustraendo. O que seña maior será o que vai por arriba da gráfica cando x tende a máis infinito ou cando x tende a menos infinito. Vamos calcularlo entonces primeiro para a rama dereita, para a rama de x tendendo a máis infinito. Facemos o límite este de cando x tende a máis infinito da propia función menos a expresión da recta da asíntota. Cambiamos a expresión
da función pola súa expresión analítica e cambiamos a expresión da recta polo valor que calculamos para a nosa recta, para a nosa asíntota oblicua, que é, neste caso, x. Facemos o límite, claro, evidentemente, como é lóxico, dado que no infinito se van confundir, danos que o límite vai ser cero. O que nos interesa é o signo, por donde se aproxima a esa recta, por arriba ou por abaixo. Se analizamos con un pouco de calma a propia expresión do límite, vamos ver que o numerador, dado que x vai ser un número positivo moi grande, vai ser positivo. E o denominador, o término en x cubo, vai ser sempre maior que o término en x, polo propio exponente, co cal un número positivo elevado ao cubo vai dar positivo, vai ser un número positivo entre positivo, co cal o valor dese cero vai tender a cero, pero polos valores positivos, vai ser positivo. Iso quere dicir que a resta esta que fixemos nun principio, ao dar un valor positivo, f de x, a curva, a expresión da curva, vai ser maior que a recta. Iso quere dicir que a curva vai ir por riba da recta, tal como xa esbozamos aquí na propia gráfica para irlo vendo. Imos calcular agora o que ocorre na rama esquerda da gráfica, cando x tende a menos infinito. Temos que saber tamén neste caso se a curva vai por arriba ou por baixo da propia recta. Para iso calculamos o mesmo límite que antes, pero neste caso cando x tende a menos infinito. Facemos as operacións oportunas e chegamos exactamente á mesma expresión que chegamos no cálculo do límite na outra rama, non? Solo que neste caso vamos ter un x tendendo a menos infinito, é dicir, un valor moi grande pero negativo. No caso do numerador, este 4x, vamos multiplicar o 4 por un valor moi grande negativo, vai ser negativo e desde logo moito maior que 8, non? Co cal vamos ter un numerador que vai ser, no noso caso, negativo. No caso do denominador, ao ter un x cuadrado, ese número negativo moi grande, ao elevado ao cuadrado, convírtese nun número positivo. E sempre vai ser moitísimo maior que este 4x que temos aquí. Co cal, vamos ter un denominador positivo. Un menos entre máis significa que ese límite vai se aproximar a cero, pero polos valores negativos, tal como vemos representado aí. Iso quere dicir que na resta que tiñamos antes, o valor da recta vai ser maior co valor da función, o que nos indica que a curva vai estar por debaixo da recta, tal como xa supoñemos ao principio, dado como tiñamos o dibuixo, non? Representamos agora a gráfica xa feita a escala para ver que realmente, unha vez que se fai a representación gráfica de función, coincide coas asíntotas que calculamos ao longo de todo o exercicio. Aquí vemos a representación gráfica e vemos perfectamente como cando x tende a infinito, a curva vai por riba da recta, cando x tende a 2 pola dereita, a curva tende a máis infinito, cando x tende a 2 pola esquerda, a curva tende a menos infinito, e cando x tende a menos infinito, a curva vai cara ao infinito, cara ao menos infinito, pero por debaixo da recta, tal como acabamos de calcular.